Gracias, presidenta. Boa tarde, señor Campa. Non teñen sorte as mulleres e os homes de Porriño canto falamos en materia de sanidade, senón é o grave asunto do lindano, o grave asunto da silicose ou tamén o abandono do seu centro de saúde perante as necesidades de persoal e de obras. Hoxe voltamos traer este asunto aquí, que trouxemos a debate a última vez en forma de proposición non de lei xa nesta legislatura perante os reiterados abandonos nos exercicios orzamentarios das partidas que deberían estar encamiñadas a execución da obra de ampliación. A maiores desta circunstancia, como sabe vostede, hai unha serie de carencias de persoal que tamén xa den valorado a Xunta de Galicia, recoñecéndoas de maneira positiva, e, ademais, unha serie de carencias no propio centro. Había un problema moi evidente no mes de xuño, que era o problema derivado da calor que se acumula no centro. Solo un mes despois de que vostedes anunciaran a colocación dun sistema de climatización novo e salisen as noticias, ese sistema de climatización estaba variado, se detectaron con termómetros internos temperaturas que rozaban os 40 grados, xa o trouxemos a debate naquel momento, e, sin embargo, non houbo partida nestes exercicios de 2018 orzamentarios para o novo centro de saúde, nin tampouco ningún tipo de indicación ou de medida por parte da Xunta que fixese pensar que dunha vez por todas van cumplir o compromiso que leva pendiente dende o ano 2009 da ampliación do centro de saúde actual. A realidade é que xa no 2010 a Consellería de Sanidade, por aquel entón xa do Partido Popular, afirmaba que se ia ampliar o espacio para urxencias e rehabilitación, que se iba a facer unha nova unidade de fisioterapia e rehabilitación, que se ia a facer unha unidade de radioloxía e que se ian dotar de consultas destinadas á psiquiatría. A día de hoxe non hai ningunha destas medidas tomada, non se fixo absolutamente nada, a pesares de que se ten recoñecido por parte do Partido Popular os máis de 40.000 usuarias potenciais que deberán poder acudir ao centro. O anterior alcalde entrevistouse coa Conselleira de Sanidade por aquel entón, a señora Rocío Mosquera, exixindo ese compromiso, e a realidade é que dende o ano 2010 o Concello do Porriño puxo a disposición unha parcela cunha superficie de 525 metros cadrados para ampliar o centro de saúde que está anexa, que está pegada ao centro actual. Sin embargo, non se acometeu ningún tipo de obra, e a día de hoxe, mensualmente, as mulleres e os homes de Porriño siguen movilizándose exixindo máis personal e ampliación do centro de saúde. O centro de saúde, como saben as súas señorías, ten tamén un punto de atención continuada que atende a poboación de Salceda de Caselas e de Mos en horario continuo, e que conta con diferentes profesionais que comparten o espacio co propio centro de saúde. Non podemos entender, cando existe xa a parcela posta en disposición, cando ademais existía un compromiso por parte da Xunta de Galicia, cando se está reclamando a necesidade das melloras dentro do propio centro de saúde, sigan pasando os meses, estemos xa a piques de chegar a primavera, non se teña tomado ningún tipo de medida e non aparecese tampouco nos orzamentos de 2018. Nos registramos esta pregunta xa no ano 2017, voltamos registrala neste 2018, así que xa preguntamos se van a incluir nos vindeiros orzamentos unha partida, xa que en 2018 non hai, xa non sabemos se vai ser en 2019 ou cando teñen pensado realizar esas obras comprometidas de ampliación do centro de saúde. E nos gustaría que nos explicase que tipo de razonamento pode xustificar non ter acometido ditas obras a pesar das necesidades obxectivas. O Concello do Porriño é o Concello de Galicia que máis creceu en poboación, algo que é unha nova reseñable ou nada desbotable dentro da situación de regresión demográfica que vive o noso país. É un crecemento que leva
máis ou menos de maneira paulatina unha estabilidade nos últimos anos e a pesar diso e das necesidades obxectivadas non se ten tomado ningún tipo de medida. Por outra banda, son múltiples as reclamacións dos traballadores e traballadoras dos puntos de atención continuada, xa o trataremos noutra ocasión, das condicións nas que traballan e da necesidade de mellorar pois, o número de profesionais destes puntos de atención continuada. Aquí hai 8 médicos, médicas e 7 enfermeiros ou enfermeiras. Sei que estiveron unha entrevista coa totalidade dos grupos parlamentares, pero ademais tamén coñecemos unha realidade na que, vistas as saturacións e os digamos, todos eses picos de atencións nos servizos de urxencias hospitalarias, a necesidade de radioloxía simple en moitos puntos de atención continuada se obxectiva coa reducción, pois, digamos, dos traslados que se poden facer ás urxencias hospitalarias e co incremento da capacidade resolutiva, neste caso nun centro que atende a tanta cantidade de poboación. A pesar de que o propio Partido Popular comprometera esta circunstancia da unidade de radioloxía, evidentemente entendemos que é radioloxía simple, máis a unidade de fisioterapia e rehabilitación e as consultas de psiquiatría, non se ten tomado ningún tipo de medida a respecto desta circunstancia. Tamén queremos preguntarlle se vostede considera normal a situación de saturación de servicios no Centro de Saúde de Porriño por falta da dotación tamén de medios humanos. Non se dá a circunstancia de que hai preto de 3.000 nenas e nenos, que xa temos tratado nesta comisión a problemática relacionada coa pediatría, que hai 2 pediatras, 2 pediatras, e que vostedes o pasado ano recoñeceron que se superaban os cupos e puxeron un profesional a maiores 2 horas que resulta insuficiente, sobre todo como cando en outros centros de saúde non se están cubrindo os permisos dos profesionais. Nos vacacións de Nadal sucedeu que superaban os 10 días o tempo que tiña que esperar, agardar un neno ou unha nena para ser visto polo seu pediatra de cabeceira. Ese un tempo excesivo, máis que excesivo, no que obviamente se existe unha complicación pois que obxectiva dunha fiebre, dun empeoramento na situación de saúde destes nenos e nenas, van a rematar, evidentemente, acudindo a un servicio de urxencias, algo que contribuiu durante ese tempo, ou sempre, non? Pero tamén cando hai saturacións de urxencias a empeorar a situación dos servizos hospitalarios en moitos casos. A nos parecenos un asunto que, ademais de abordar a cuestión dos dereitos de saúde, aborda tamén a planificación sanitaria e non coñecemos ningún tipo de medida por parte da Xunta de Galicia máis que trasladar que non hai pediatras e que non teñen nada que facer. É dicir, seguimos nunha situación cronificada e permanente e nos gustaría que vostede nos trasladase cal é a súa opinión e que van facer. Vou rematando, entre outras cousas, porque as familias do Porriño siguen concentrándose continuamente, están facendo unha recollida de sinaturas para reclamar que se incrementen eses profesionais. Reitero, temos ese un problema patente e outro un compromiso incumplido que nós non podemos entender como xa prácticamente 8 anos despois seguimos sin ter esa ampliación do Centro de Saúde de Porriño. Máis nada por agora. Moitas grazas, señora Solla, para